Consellería de Educación para o vindeiro exercicio 2016. Neses orzamentos, un ano máis, se ratificaba e se blindaban os orzamentos do ensino da religión católica, en 27 millóns de euros, unha cifra consolidada ano tras ano por parte do goberno do Partido Popular. Esta é unha situación que, dende o noso punto de vista, non se sostén, pero non só dende o punto de vista da defensa dun ensino laico. Nos reivindicamos en comisión no Parlamento a necesidade de que o ensino da religión, no noso caso da religión católica, ten que sair da escola e ten que ser reservada para os espazos de confesionalidade que cada quen escolla. Pero a iniciativa que traemos hoxe ten que ver con unha cuestión relacionada con isto, pero diferente ao que acabo de decir. E é que o goberno galego, que presume de ser un goberno eficiente, que xestiona ben os recursos públicos, que mesmo non ten ningún tipo de reparo en sustraer partidas fundamentais para o mantemento dos centros, para a dotación de profesorado especialista, para a consecución de profesorado para a atención á diversidade, que recorta a plantilla en máis de 1.225 profesores dende a chegada do señor Feijóo ao goberno, segundo os seus propios datos. Insisto, pese a esta situación, o goberno galego non dubida en manter estes orzamentos absolutamente intactos, recordemos, preto de 28 millóns de euros, a pesar do descenso importantísimo na matrícula desta asignatura. E isto se fai máis curioso, se cabe, cando, en teoría, o diñeiro que o goberno entrega ao ensino da religión católica é fundamentalmente para o pago de profesorado. E chama moitísima atención, nos fixemos un estudio tomando como referencia unha franxa de anos 2001, curso 2000, 2001, curso 2010, 2011, é dicir, 10 anos, coincidindo ademais cos últimos datos ofrecidos por o Ministerio de Educación e Ciencia, e o que constatamos é un descenso absolutamente evidente na matrícula desta asignatura. Os datos son clarísimos. No curso 2000-2001, o 91,2% dos nenos e nenas de educación primaria cursaban a religión católica. Isto facía un total de 90.103 alumnos matriculados nesta materia. 10 anos despois, o último ano, insisto, en que o MEC ofrece datos, a porcentaxe de alumnos de educación primaria que cursaban a religión católica diminuiu ata o 77,4%, 14 puntos menos. Un total de 69.706 alumnos, nenos e nenas matriculadas. A baixada da matrícula, polo tanto, de nenos e de nenas de educación primaria en religión católica neste período en centros públicos chegou a un descenso de 20.397 alumnos. Creo que a cifra fala por sí sola. A medida que aumentamos a idade do alumnado, ese descenso é maior. O descenso de alumno matriculado en religión católica en Galicia en ensino secundario obrigatorio no curso 2000-2001 era do 64,7% do alumnado, 57.340 rapaces. 10 anos despois, curso 2010-2011, era do 45,6%, 20 puntos de descenso na matrícula, é dicir, 29.000 alumnos menos. Isto son os datos, insisto, oficiais. E se falamos do bacharelato, observamos, pois, que a medida que o alumnado aumenta a súa conciencia e a súa capacidade para elexir, iso é evidente, e mesmo a posibilidade de optar e escoller materias, se analizamos os datos de bacharelato, a porcentaxe de alumnos matriculados en religión católica no curso 2000-2001 era do 51%, xa de por si baixa naquel entón, pero no curso 2010-2011 a duras penas alcanzaba o 29%, 28,8%. Falamos de 9.000 alumnos matriculados, un descenso de 12.000 alumnos, un total de 22 puntos de descenso porcentual na matrícula da religión. Se facemos un balance, polo tanto, dos datos, as cifras totais amosan que a materia da religión católica perdeu en Galicia nese período de 10 anos 62.000 alumnos
matriculados, pasando dos 168.864 alumnos matriculados aos 106.749. A media do descenso de alumnado matriculado no ensino da religión católica é dun 37% de descenso. E esos datos mesmos os corrobora a Conferencia Episcopal. Evidente que a Conferencia Episcopal denunciaba que a matrícula do alumnado en religión diminuía e apelaba, evidentemente, a que se incrementaran os esforzos para que aumentara, non? Nos o que defendemos é exactamente o contrario, que respetar, evidentemente, esa situación. Por outra banda, os datos que publica a Consellería de Educación, mesmo os datos que se publican nos orzamentos recentemente presentados, demostran que a evolución do profesorado de religión contratado a cargo do horario público, polo tanto pagado pola Xunta de Galicia, non experimentou un descenso nin moito menos notable e absolutamente para nada proporcional con ese descenso de matrícula. Recordemos, descenso medio dun 37%. Nos 10 últimos anos, nese mesmo período, o que facía referencia anteriormente un período amplo de estudio, porque evidentemente podría haber fluctuacións, temporais, o cadro de persoal permanece absolutamente estable. Tomando como referencia os datos da Xunta, curso 2003-2004 había 1025 mestres contratados para impartir religión católica, no curso 2004, 10 anos despois, había 975. Non é, dende logo, unha variación significativa. E se queremos comparalo, poñelos nunha balanza, frente a un descenso do 37% do alumnado matriculado no ensino da religión, hubo un descenso do 4% no profesorado pagado pola Consellería de Educación para impartir a religión católica. Cabería preguntarse entón, se estamos de verdade diante dun goberno eficiente, se estamos de verdade diante dun goberno que non dubidou en reducir de xeito moi importante todo o cadro de profesorado do ensino público, datos oficiais, insisto, 1.225 profesores menos no noso sistema educativo, nós creemos que esos datos son superiores, sempre respetamos os datos oficiais. Se iso sucede así, por que ante unha diminución tan importante da demanda do ensino da religión católica, por que diante dun descenso porcentual absolutamente salvaxe no que son o número de alumnos que reciben docencia do ensino da religión, por que se manteñen os orzamentos da religión católica e por que se manteñen esos planteis? Nós, insisto, o dixen ao principio, consideramos que o ensino da religión e das prácticas religiosas deben quedar fora do ensino público nun Estado laico e aconfesional. Pero nun goberno que se gaba, que presumiu de ser austero, que defendeu a austeridade como modelo, digamos, de xestión pública, non ten ningún tipo de explicación que un descenso de case o 40% da matrícula do ensino da religión non teña ningún tipo de consecuencia orzamentaria. E nós nos preguntamos, que se está a facer co diñeiro que se adica ao ensino da religión? Si 28 millóns de euros eran suficientes para impartir docencia a 168.000 alumnos, por que non sobran para impartir esa mesma docencia a prácticamente a metade de alumnos? Que está a acontecer? Dende o noso punto de vista, isto non é sostible e, polo tanto, o goberno galego ten que activar medidas de proporcionalidade orzamentaria. E, polo tanto, o que propoñemos é, evidentemente, unha iniciativa na que instamos, a través do Parlamento de Galicia, a que o goberno galego axuste os recursos económicos dedicados ao ensino da religión católica. O descenso da matrícula desta materia, cifrado en máis dun 37% nos últimos anos, dos distintos niveis de ensino non obrigatorio nos centros públicos de ensino de Galicia. Polo tanto, que a reducción dos orzamentos que se efectúa sexa proporcional, evidentemente, á demanda desta materia. E, polo tanto, que se adiquen os recursos detraídos do ensino da religión católico a apuntalar o ensino público, a crear e incrementar a equipa, os cadros docentes, dos cales os nosos centros de ensino están moi necesitados, por riba, ademais, do argumento habitual que se dice a matrícula
Este mesmo curso se ten incrementado e se está incrementando nos últimos anos, sin embargo, o incremento da matrícula no ensino público non se traduce nun incremento nin de equipas nin de orzamentos. Si acontece, desgraciadamente, no caso do ensino da religión e no caso do ensino concertado. Insistimos, a nosa aposta é decidida polo que o ensino da religión desapareza das escolas, pero sabemos que esa situación non vai acontecer mentras a dereita este no exercicio do poder, pero tan siquera apelamos ao sentido do rigor orzamentario e que polo menos se vele por unha execución digna dos orzamentos públicos. Máis nada de momento. Gracias.